Bueno, moi boas tardes a todos e agradecer ao Concello da Cultura que nos dá a ocasión de poder falar do tema da Rocha. Que pasa? Non se oi? O sea, volvo a repetir, moi boas tardes á Asociación do Consello da Cultura Galega que nos dá esta ocasión de poder estar insistindo. O sea, nós o que queremos non é unha insistencia por insistir, senón que queremos que o castelo se poña verdadeiramente en valor. Ese é algo importante en Santiago porque creo que o merece, non? Entonces, é o único que vou a presentar o que sí, un pouco que fixo a asociación, as actividades que fai, e logo Suso se encargará de falar da cultura patrimonial que temos ali na Rocha e logo María José encargarase tamén de un tema que ela ten moi, ou digo Mar Bóveda encargarase dun tema que ela ten moi estudiado e que vai a falar sobre eso. Bueno, pois vou empezar, dicirvos que 10 minutos é pouco tempo para expoñer todo o que fixo esta asociación, pero vamos a ser o máis breve posible. Bueno, a Asociación Cultural nace polas inquedanzas do barrio da Rocha Vella alá polo ano 1998. Aí en ese ano xa se falou con unha persona que era un alcalde que era Xerardo Estévez, que xa quixo el poñer en movimento todo o tema do castelo, o que pasa que desafortunadamente cando empezou a limpieza da maleza túvose que paralizar porque non se sabía quen era o dono do tema do terreno e do castelo, non? Isto logo veremos que se foi aclarando. Bueno, quedou inscrita co protocolo que aí vedes e a asociación, dentro das actividades que foi realizando, tuvo un número de entrevistas na prensa, poñemos 50, pero creo que son poucas, desde o ano 2000. Logo tamén tuvo unhas proyeccións sobre o castelo, tamén participou moito en programas de televisión e tamén un intenso número de reportaxes que salou na prensa durante os 17 anos que leva a existencia da asociación. Como vedes, a asociación fai unha exposición anual de Camelia, fai excursións culturales, exposicións de temas culturais, conferencias sobre varios temas, edición de temas sobre o Castelo da Rocha, edición e presentación de libros, comidas gastronómicas, cursos de varios temas, romería anual do Castelo, que vai a ser no mes de xunio, e logo tamén ten un concerto na Iglesia de Conxo, tamén co coro de amigos do Conservatorio Profesional de Santiago. Hoxe na actualidade tamén ten, curiosamente, un coro de habaneras. A asociación editou varios folletos, pero sobre todo estes que poñemos aquí, non poñemos os que editou, que hai algún máis, todavía non se había participado nas excavacións da fortaleza e isto xa foi facendo como unha perspectiva de futuro a asociación. Este é o local que temos, que é un local que foi construído pola Deputación da Coruña, agora está exercendo o Concello como un local sociocultural dos que ten, non? Isto foi unha gran obra que fixo Iago Seara, que a verdad é que todo o mundo está moi contento con ela. Bueno, aquí tamén hai un reportaxe, aquí sí xa había excavacións, un reportaxe que fixo Ibiza TV, empresa que hoxe xa non existe, e foi dirixido por Valentín González Carrera. Esta película xa foi proyectada no propio local da asociación ali na Rocha Vella. Estas son tamén edicións de libros que vamos facendo na propia asociación. Aí hai 3 libros. Este é o primer dibuixo que se fixo imaginativo do castelo. Este dibuixo, cando se fixo, fixo Sergio Cobos, un dibuixante, máis ben un pintor, que moi bo, ten bastante obra. Este home, cando se lle encargou isto, díxoselle, mira, o castillo é medieval, pero ti fai, imagínate o que queres. Pois resulta que fixo isto. Fixo con torres redondas.
donde en Galicia parece ser que as torres máis ben son cuadradas a maioría. Cando se fixeron as primeiras excavacións sin tocar aínda as torres, sin aparecer nada, Hermilindo Portela dixo: ui, me parece que o dibuixo se vai acercar moito ao que vai ser o castelo. Pois bueno, pues efectivamente apareceron torres redondas. Aquí xa empezamos con reportajes de prensa, non? Aquí no ano 94, que a asociación provisionalmente empezou no 98, xa foi oficialmente considerada no 99, pero aquí xa se falaba do castelo. Aquí don José Carro Otero, fixo un estudio da fortaleza que saliera na prensa, no Correo Galego. Logo aquí é cando falo, sendo alcalde Xerardo Estévez, fálase da posibilidade de facer unha intervención no castillo, cortas a maleza, pero a non saber quen é o propietario do terreno, supónse que é a Iglesia, o tema queda paralizado. En febreiro do 99, a comisión gestora, que ese ano xa deixou de ser comisión gestora, prepara un dosier, proxecto da restauración da fortaleza Rochaforte, que era un dos dosieres que vimos anteriores, que colaborou no mismo o propio Valentín Carrera González e un servidor, planificando a futura actuación sobre a fortaleza e edítase un folleto sobre o mesmo. Gestións. Apuro un pouco porque sei que o tema vai moi... Aquí fixeronse unhas gestións na Iglesia de quen era a propiedade do castelo, non? Logo falouse con Renfe. Renfe, en aqueles momentos, era cando estaba facendo a ampliación do chamado AVE, e a verdade é que Renfe, por ali, por gestións que hubo, portouse bastante ben, porque non tiña siquiera nin pensado facer o subterráneo da Poza Real, que hoxe é unha descongestión á carretera xeral Vigo-Pontevedra. E tamén fixo un pequeno subterráneo ali ao lado do castelo, que hubo, por certo, co arquitecto do Concello, unhas certas diferencias naqueles momentos e uns problemas que a veces non sei por que as asociacións nos metemos en problemas, non? Pero bueno, logo tamén se falou con Fenosa, truxo salía o propio delegado do noroeste de España, que era Luis Díaz, para ver que ali había unha torreta no medio dun castelo e que aquilo había que solucionalo. Bueno, como as cousas de Palacio van despacio, tardouse moito, seguramente se fixo cando había verdadeiramente cartos para realizalo, pero chegouse a realizar. Polo tanto, hoxe a torreta xa non existe no castelo. Aquí, logo, no ano 2000, pois xa son todos recortes de prensa que nos volven a sair, quen era o propietario do castelo, como vedes aí no titular. Logo aquí, este outro proxecto que presentou a asociación, tamén de importancia histórica que podía ter para o barrio. Aquí, esta páxina da Voz de Galicia é o día que se fixa a presentación da propia asociación no restaurante Balboa. Aquí, en esta fecha, o alcalde de Santiago, o señor Bugallo, recibe a Asociación Cultural Rochaforte, donde lle expoñemos as nosas inquietudes culturais, dando prioridade aos estudos e á posible excavación arqueológica da fortaleza. O señor alcalde prometeu-nos que estudiaré a financiación para realizar ditos estudos. Aí hubo sempre o seu tira e afloxa. Seguimos demandando, bueno, aquí é a Xunta que se interesa un pouco. Aquí fálase das rutas turísticas, de todo o que era... Empezaban os estudios, digamos, que do castelo. Estes dous escritos son moi interesantes, porque aquí o alcalde xa foi o que lle pasou a Xerardo Estévez, paralizou, non é que el quixera paralizar, pero paralizou o tema porque alguén dixo, os está metendo en un sitio que non sabe desde quen é. Entonces, unha vez que Xerardo deixou de ser alcalde, seguimos insistindo con Bugallo. Bugallo dicía o mismo que Xerardo, non? Oye, non sabemos quen é o propietario, non nos podemos meter aí. Entón, nós como asociación dixémoslle, Bugallo, se nós solucionamos este problema, ti botarías unha man e pondríades en marcha o castelo.
E el dixo sí. Pois bueno, fomos a falar co arzobispo, por certo, estuvo moi ben, foi unha maravilla falar con el porque se prestou para todo. Fíxonos un primer escrito donde cedía por 50 anos no supuesto, que está moi claro aí, bueno, non sei se o vedes claramente, sempre dixeron que eles non sabían se eran os propietarios, pero que eles, no supuesto de que foran propietarios, cedían eses terrenos. Un primer escrito, primeiro dixéronnos que sí, que valía, logo empezaron sei que non lle convenceu moito no Concello, e fixeron outro donde, ademais, para nós como asociación foi un alivio, outro donde lle concederon todo directamente a cesión ao Concello. Digo foi un alivio porque xa me estou imaginando o que sería se a cesión como a quería facer o arzobispado a nós, o que nos marearían, non? Xa me dou unha idea. Polo tanto, foi acertado a facer ese segundo escrito, ao cual o arzobispado colaborou estupendamente. Bueno, aquí en outubro do 2001 fixos un CD-ROM tamén sobre pequenas historias do castelo. Aquí, pois, o CII Compostela e Inmaculada Castaño foi a que activou moito isto. Pois fíxose no Club Internacional de Prensa a presentación deste CD-ROM. A verdade é que estes traballos que están aí están ocultos. Parece que non se fixeron, pero sí que se fixeron e a verdade é que creo que foi moi acertado que se hayan feito, non? Bueno, aquí xa empezan a aparecer cousas no castelo, porque o arzobispado, o ceder, sí que se puxeron as cousas en marcha. A asociación pois sigue insistindo, impulsa, porque claro, a nosa misión como asociación foi sempre insistir, non? Isto, a Asociación Cultural que empezou xa a falar do que é o Parque Arqueolóxico, fixo un pequeno mapa, un pequeno esquema de como podíanse facer rutas polo propio tema, que logo Jesús Suso dirá moi ben, explicará todo o tema, porque nos parecía moi interesante. Un sitio que había un castelo, pontes medievales, muiños, vamos, que había de todo, había que dominar Parque Arqueolóxico. Non tiña outro nombre que non fora ese, non? Bueno, pois logo, xa aquí, unha vez feita a primeira intervención, a propia asociación tratou de facer unha visita ao castelo, que agora veredes a continuación unha foto, e fais unha mesa donde Armilindo Portela expón todo o que aquel ano se había feito como primeira intervención, non? Aquí este é a visita que eu vos falaba, xa se fala de costes, bueno, todo eso de costes diríamos que se falan as cousas, a veces na prensa non sale toda a realidade, pero bueno, localízanse, xa empezanse a localizar a entrada na Fortaleza da Rocha, logo xa se fala que faltan fondos, por eso digo que isto sempre é un dalle que dalle, non? A Fortaleza aquí inspíranos un conto infantil que o fai o fallecido don Luciano García Alén, non? Estas cousas hai que vivilas para despois recordalas e sí que son encantadoras, porque eu me acordo que lle dixen a Luciano había que facer un conto para nenos para poder que os nenos empezaran a ver que hai un castelo, que hai tal. E dicímelo, unha idea moi boa e tal, dixen, eu encárgome de, digamos, de buscar quen dibuixe, quen tal, pero quen faga a narrativa do conto tiñamos que buscar que non pode ser calquera, ten que ser unha cousa que... Bueno, é dicir, me parece moi ben e ao cabo de 15 días aparece el que a narrativa, feita por el. Entonces, ese conto levouse a... imprimeuse, foi un verdadeiro éxito, porque ademais se ve que está ben interpretado, ou polo menos nos considerámoslo, ao mellor é polo cariño que lle temos a Luciano, non? Aquí, en unha ocasión, roubanse unhos proyectiles, colles a xente can man na masa, e a verdade é que cando a asociación pide explicacións e dice quenes foron os que roubaron o... Queríamoslo saber, non? Pois a concejala de turno dixo que non tiñamos por
que sabernos esas cousas, que lle dixéramos nos a ela. Bueno, son cousas que che pasan durante estas cousas de vai a veña. Logo aquí xa había un futuro pensando no camiño portugués. O camiño portugués iba ali pola rocha, pero metido polos montes, por un territorio de nadie, e sempre se pensou que polas toponimías que había, por todo o que tiña que vir polo centro da aldea, non? Falouse con moita xente, falouse ca fundación do Camiño Portugués que está en Pontevedra, falouse con Hermelindo Portela, buscouse documentación e dixeron que efectivamente o camiño por onde iba non era, que tiña que pasar pois pola Poza Real non, polo Porto non, pero tamén polo Camiño Real, en fin, entonces, pero eso xa, aínda antes de facer eso, foi cando este personaje que é Celestino Lores, que é o presidente do Camiño Portugués en Pontevedra, xa tiña escrito un libro daquela donde el falaba de pasar, pero de pasar por ali pola rocha, onde está o lavadero, había unha fonte, o Aina, e el dixo a un neno, que no libro ten escrito, a un neno dicíndolle hai unha fonte por aquí, e dixo o neno, veña, aquí hai unha fonte, esta agua bébese e tal. E dícele, curiosamente, o neno chamábase Santiago, non? Pero quero dicir que xa Celestino, antes de cambiar, xa tamén estaba ca mesma idea. Aquí no Centro Cultural, en unha ocasión, acolleuse unha muestra do que iba aparecendo no castelo. Iso era cando estaba o equipo de Fernando Acuña. Aí xa non estaba Hermelindo na segunda ocasión, pero estaba a que era decana de Raquel Casal, exactamente, sí. Eles fixeron esa exposición ali no Portugal. Bueno, aquí é a inauguración dunha estatua que a raíz do conto, porque o conto fala de un topo, fala de un can, unha cadeliña, e fala dun corvo. Personaxes que Luciano dicía existe moito na rocha. Entonces, inspirouse aí unha estatua con unha torre que vedes aí e os tres animales adheridos á torre, que é unha estatua que agora pasa por ali os peregrinos e cánsanse bueno, como en todos os sitios, cánsanse de sacar fotos, non? Aquí é curioso, contóvolo como anécdota, nós tiñamos como idea unha peña grande, os tres animales postos na peña, non? Pero alguén chegou, que é un gran diseñador, e díxeme, Carlos, a min gustame moito isto, pero creo que non o pensastedes ben. Teña logo que pasa, teño moita confianza con el, e dixole que aquí debería de ser unha torre no sitio da peña. E dixo, pero claro, aos autores non se lle pode dicir, este autor deste proxecto podese dicir que amigo entenderá. E efectivamente, entendeuno, e no sitio da Gran Roca é unha torre. Eu creo que foi acertado o cambio. Esta é a portada do libro, é un separalibros que se fixo con motivo do conto de Alén. Bueno, aquí xa se fala de máis cartos po castelo. Aquí o consorcio que se volca e dá máis patrimonio nas zonas verdes, que este é outro tema que, bueno, falemos. A rocha muestra su tesoro. Estos son imágenes de cousas que van aparecendo, porque claro, cando na última intervención antes desta última que se fixo no 13, a última que fixeran creo que foi no 2006 ou algo así, apareceu esta bonita imagen que vemos aí do castelo, non? Esta tamén é outra imagen moi bonita. Bueno, e aquí, esta é unha imagen que tristemente vemos moito na rocha. Vémolo máis do que debemos de ver, porque a maleza sabemos o que é, crece rápido, e se non se fan limpiezas, pois é o que hai. Bueno, aquí xa empezan a consolidarse cousas, aparece o famoso pozo ese que hai aí, que é o pozo interior do castelo. Aquí volvese a falar que se adjudican novas excavaciones. Aquí
xa é antes da gran intervención, por chamarlle de alguna maneira. Aquí fanse, dentro das intervencións, por certo, aí si temos que dicir, ou polo menos a asociación lle parece moi ben, a página que se fixo, as edicións que se fixeron sobre o castelo, a verdade é que nos outros temas que opinan máis os profesionales, pero en isto creemos que foi unha cousa moi acertada, non? E ademais esa página está aí para quen a queira ver. Bueno, aquí falase do descubrimento da capela, aquí falase dunhos restos humanos que apareceron. Aquí xa se fala dun cierre para evitar espolios. Pois non está mal, pero con certas condicións e con certas cousas de se está mal ou está ben, porque hai moita xente que se acerca ali e non pode ver o castelo. O único que ve é as murallas. Bueno, aquí dicen que sallou a torre principal. Sí, eso aí está ben ali, pero claro, por exemplo, a torre principal, para saber como se tal, como o castelo debía de ser, un ten que entrar adentro, porque desde fora non percibe esas cousas, non? Bueno, este é do que vos falaba antes da página que se fixo. Bueno, aquí entramos xa no de sempre, maleza e que se pide que haya un mantenimiento para o castelo. Aquí falamos tamén porque o Jacobeo puxo os mojós estes polo novo trayecto do camiño que se sacou desa parte interior e se meteu pola que se cree que é histórica. E aquí observamos que lle faltaba o quilometraje. Hoxe está posto. Hoxe hai que dicir que sí, que xa o Jacobeo puxo. Pero deixamos isto porque digamos que con eso tiña que ir a intervención, ou eso se falaba, de que ao poñer eso pondrían carteles e cousas para dicir o castelo está ali, e existe un castelo, porque hoxe non temos nada que se sepa que ali na Rocha é un castelo. Por eso deixamos estas imágenes. O abandono é total, porque se miramos ben, hoxe si queremos estos mismos paneles que se puxeron, co sol, sí, pero hai materiales que poden aguantar máis. Creo que esas cousas deberíanse de mirar con máis detalle e nós temos o que dicir. É certo que o sol estropeounos, pero é certo que hai materiales que soportan moito máis o sol. Bueno, comentarios que podemos facer, que tamén estamos de acordo coas expropiacións, pero como veciños creemos que os precios son miserables de todo. Non estamos de acordo nos, ou sea, que a protección non estamos de acordo. Pois é unha cantidade moi grande de terreno, aparte de que estáse a considerar, perdón, teño que ir para arriba, de considerar que é unha lei injusta, porque si protegemos, iso é moi libre de dicir, aquí protegemos a catedral, protegemos todo Santiago e poñemos o que dea. Nin siquiera se consensuou cos veciños nin a protección, nin tampouco a expropiación. Pero bueno, son cousas que nós denunciamos, porque de un total de terreno que 80% se faga de protección, bueno, pues habrá que non considerar así. Pero agora a pregunta que nos facemos, a antepenúltima, é, por que neste lugar, por que en lugar de protexer non se fan catas, e así sabe se se debe de protexer ou non? Pois fixéronse varias obras oficiais e realizáronse catas antes de empezalas. Antes de empezar as mesmas. E logo desenrollouse todo sin problema. Fixéronse as obras. E eu digo, porque aos veciños non se lle dá esa oportunidade. Falta de comunicación e consenso sobre o que se vai facer no barrio. Nós normalmente, hoxe aquí non hai ningún político, a mellor debería de habelo, porque son eles os que, con eles son os que debatemos, porque nós non podemos con un profesional de arqueología ou algo así meternos con eles, porque non somos arqueólogos, o sea que, polo tanto, non, pero a un político podemos decir, nós ofrecemos proxectos, porque ademais sabemos de antemán que se vamos a algún lado
a pedir algo, se non levas un proxecto xa non che fan nin caso. Tens que levar un proxecto ben organizadiño e algo ben feito, non? Entonces, bueno, podenche facer caso ou non, pero polo menos, para que, claro, a nós nos escoita moi ben, en eso son respetuosos, non temos nada que dicir. Pero ao final non sabemos por qué, din que o van a mirar, que van a decidir, que tal, pero do tema non se volve a falar se nós non volvemos a insistir. Desde a asociación non estamos para destruir, senón ao contrario, estamos para revitalizar e facer un barrio acolledor se é posible, que o é, e facelo o máis agradável posible, tamén para os peregrinos do Camiño Portugués, porque é unha maravilla, de verdad, os que somos dali do barrio, dicir que en uns días pasaron 3.000 peregrinos, pero estamos falando de nada, de 2 días, que hubo un festivo en Portugal e inundouse isto de peregrinos. Bueno, son moitas cousas pendentes, pero os temas que se queiran desenrolar, pedimos aos políticos que dialoguen os proxectos e os consensúen cos veciños. Por que os veciños estamos para algo? E volvo a dicir, non estamos para destruir nin para levarlle a contraria a nadie. Eu creo que esta asociación, en ese sentido, demostrouno. Sempre apoiou eso, non apoiou con diñeiro porque non o ten, pero con outras cousas apoiou todo o que pudo, porque eu sei a serie de datos que dimos, a serie de toponimios, cando nos pediron axudas, creo que a tuveron, vamos, non? Nunca fomos un obstáculo. Entonces, por eso digo, por que non se consensúa con nós todo eso? Bueno, agora din que hai 1 millón de euros, ou polo menos saleu na prensa, dice que se vai a invertir en varios anos. Veremos que realidade é esa, esperemos. Fíxose de novo a limpieza do castelo, pero onde está un programa de visitas que se debería de desenrolar paralelamente? Porque nós sabemos que hubo 2 programas de visita. Un primeiro temos datos, nos parece que merece a pena. Un segundo, pois non temos datos ningún. Non sei se se desarrollou mellor, peor ou como se desarrollou. E ora a asociación, como último, e para pechar isto, a asociación sempre pide unhas chaves ao castelo. En un principio, cando as pedimos, os políticos, por suposto, sempre digo que nós estes temas ecos políticos nos din que sí, que non hai problema. Reconocen a nosa labor, reconocen que levamos 12 anos cas chaves do Centro Sociocultural, nunca pasou nada, nunca hubo cousas que pudera detectarse algo feo, algo que dice, pues non podemos confiar nesta xente, non, nunca hubo nada. E de repente cámbiase e néganos as chaves. Para que queremos as chaves? Pois moi sencillo. Non é para andar correndo no castillo, nin para deixar entrar ali a nadie, nin nada. Simplemente hai asociacións, incluso de menos válidos, que nos chamaron, que queremos ir. Bueno, pois, cal é a nosa misión? Remitilos ao Concello. Porque, lóxicamente, nós non temos eso. Mira, aquí, Mar logo dirá, pero en unha ocasión chegaron uns peregrinos riojanos que querían ver o castillo. Pois, oi, non recorrimos a Mar, porque sabemos que é unha persona seria, sabemos que non tal, e ali foron, sin nada de nada. E nós, se as chaves queremos, é para iso, non é para outra cousa, é para promocionar. Bueno, pois nada máis, pasolle a palabra a Suso e moitas gracias por todo. Bueno, boas tardes a todos. Gracias ao Consello, gracias polo convide, gracias a Carlos por contar comigo para participar nesta mesa, neste debate. Eu o que
con o veciño dali, e a veces, pois, un pouco aficionado, pois, ao que teño a carón da casa, pois, bueno, vos a intentar facervos un pequeno percorrido pola rocha, polo territorio que consideramos que é un territorio cultural, polos elementos patrimoniais que temos ali, e un pouco contarvos as loitas e as teimas que tivemos nesta zona. Comezo, pois, bueno, pois, polo título da charla, que é a Rocha, territorio cultural, que sobre nesta zoa concreta, no lugar da Rocha, pois vos a intentar facer un percorrido polos elementos patrimoniais que temos ali, que é unha fortaleza, un castro, un petroglifo, un camiño, un río, mámoas, pontes, muiños, fontes, hórreos e lavadoiros. Todo isto, pois, vamos a intentar darlle unha volta para situarvos un pouco do que nós estamos, pois, bueno, moi orgullosos e moi preocupados. Entonces, bueno, pois unha fortaleza, eu aquí, pois, para describir a fortaleza, pois, simplemente me quero referir como a describía no 1525, no pleito entre Juan Pardo de Távera e Alfonso III de Fonseca, no pleito de Távera-Fonseca, onde, pois, bueno, foi demandado este segundo que eran arcebispos de Santiago, por unha indemnización de 10 millóns de maravedís polos danos ocasionados aos castelos que tiñamos, bueno, que había na Rocha, non? Entón, foi unha descripción que eu considero, máis é unha das que, de todas as declaracións destas testemunhas neste pleito, pois eu considero que é unha das máis claras de como describía que era aquel castelo que nós agora, pois, vemos o que son os cimentos, pero, bueno, daquela. Entón, el describía que era unha fortaleza de la Rocha Fuerte, de par de la ciudad de Santiago, estaba levantada e moi bien edificada, todo de cantería de piedra, de grano, con su mezcla de cal y argamasa, la cual era la más grande y más fuerte fortaleza de todo el reino de Galicia. Y que había en ella una barra de casa, torre de menaxe, de 4 bóvedas y muy gruesa pared, con 3 cercas y encintos alrededor, y que había 9 torres allende de la barra de casa, torres ensombradas con sus bóvedas y almenas coronadas con sus guirnaldas, y en ellas sus cubos todos cubiertos de techada, y las cuales una se decía Torre Nueva y otra de Santa Eufemia, en la que estaba la iglesia de la advocación de la dicha santa. Y había sus casas, sus cavas, sus barbacanas, puertas con puertas y balaustres, una mina que venía debajo de tierra y desde la fortaleza hasta el río. Había caballerizas donde cabían más de 200 caballos, palacios y edificios de servicio, aposento para más de 200 hombres y muchos pertrechos y municiones. O sea, con esta descripción o que nos está dicindo que, bueno, si cadra exageran un pouco, non? Pero, bueno, o que nos pode decir máis ou menos, facernos unha idea de que era un castelo daquela pois bastante impoñente e que a xente que pasaba por ali e que o podía ver desde fora, pois, bueno, o que podía poder observar. O sea, polo menos as descripcións son as das máis, bueno, de todas as declaracións, que esta é dentro do pleito as respostas a unha pregunta 11 do pleito, e cada un, pois, bueno, das testemunhas, pois fai unha descripción. Eu esta considero como unha das que máis pode describir como era o castelo, non? Entón, pois a fortaleza da Rocha, no seu momento, de máximo esplendor, no século XIII ao XV, foi considerada a maior e a máis importante de Galicia. Era un baluarte de control militar e económico do arcebispado de Santiago, non? O Castelo da Rocha é un dos exemplos máis destacados das fortificacións desta época de Galicia. O que pasa que, bueno, nesos séculos que perdurou, xa ao final, pois tamén me volvo a ceñir ás declaracións, ás testemunhas no pleito de Távera Fonseca, e que esta é unha que tamén me chamou a atención, que tamén pode ser o motivo de que teñamos o que temos agora, non? Entón, esta testemunha que dice este dicho testigo, que era Juan de Espasande,
que era criado e peón de dicho alcalde de dicha fortaleza de La Rocha, que decían públicamente que la dicha fortaleza se facían muchos males y bellaquerías, que forzaban mozas y mujeres casadas, y salían a prender y a rescatar las gentes, y tomaban las vacas y los carneros, tocinos de los vecinos de la tierra, y asimismo las cargas de pescado que venían a los puertos de la mar para la dicha ciudad de Santiago, sin que por ello pagaran a las personas. O sea que, bueno, que daquela xa os veciños da Rocha xa estaban sufrindo. O sea, xa sufriron bastante. Claro, a consecuencia deso, pois, bueno, non durou máis de 3 séculos, durou a súa actividade, pois no ano 1467, con motivo da revolta en Mandiña, máis de 11.000 ciudadanos fartos da opresión, que fixeron foi cercaron e derrubaron o castelo, símbolo deste poder, non? E claro, a raíz desto, pois o que nos quedou, pois claro, este foi un dos primeiros castelos en ser derrubado na gran revolta Mandiña, e o que nos quedou, pois, foi unha morea de pedras cubertas de vegetación. Claro, eu aquí nestas, cando foi isto, cando son, bueno, a foto esta de aquí, pois foi cando eu empecé, bueno, na época que eu nacín, estas son foto do bo americano do 58, do 60, e, bueno, o que había ali, pois, para os veciños, pois, era eso, unha morea de pedras, a que despois da súa destrucción, pois, moitas das edificacións dali da contorna, pois, foron construídas con pedras do castelo. Eu na miña propia casa teño pedras nas paredes incrustadas. Foron moitas tamén para o pico sacro, para a fortaleza, bueno. E o que eu fui cando o coñecín, era eso, unha morea de pedras onde de rapaz íbamos a xogar e nos metíamos por ali por os buracos e víamos unhas pedras redondas e non sabíamos nin quen era. Pero, bueno, despois o que chegou foi o camiño de ferro entre Santiago e Carril, e como tampouco sabían o que había ali, pois vedes que lle pasaron xusto por riba. Nesta foto podes observar que parte do xacemento pois quedou debaixo dese camiño de ferro, non? E máis tarde chegou un tendido eléctrico que como tampouco sabían o que había, pois o que fixeron foi espetaron ali os seus postes eléctricos. E que, bueno, que durante moitos anos pois foi o que a xente coñecía, que era eso, unha morea de pedras por onde pasaba o tren. A partir de xa máis recente, ese camiño de ferro foi ampliado e chegou a liña de alta velocidade, que, como aí sí que xa sabían o que había, pero, bueno, pois por os radios de xiros e explicacións de clotoides e cousas así, dixeron que tiñan que, en vez de facer a vía polo outro lado, pois tiñan que seguir facendo en riba do castelo. E, claro, pedras que atopaban, pois ali ao lado as iban deixando, non? Amoreábanas ali, e nós, pois, bueno, sufríamos, pero, bueno, non podíamos facer nada porque eran máis fortes. Carlos aí xa a intentar e tal. Fixeron un túnel baixo a vía para poder acceder a algún sitio, que pasa que non se conseguiu acceder a ningún lado. E o túnel é o que está aquí abaixo, que sí, por unha parte podes entrar, pero por outra non se pode sair. O sea, unha obra de enxeñería con pouco ingenio. E ali está, ainda, se o sábado vamos a podela ver, que non ten utilidade ninguna, non? Bueno, vedes estes son, bueno, xa os restos arqueolóxicos, vedes que había nova que se fixo foi contra a parte do castelo e o túnel ese que está aí que fixeron para servicio non sei de quen é este que está aquí, non? Non ten nin camiño nin por un lado nin polo outro. Claro, nós cando vemos estas cousas, dis, bueno, claro, cando che din os técnicos, informes técnicos, digo, coño, pero habrá técnicos bons e técnicos malos, tocounos o malo. Claro, facer un paso de servicio sin entrada ni saída, pois me parece un pouco... Bueno, e ao final, pois chegou o xacemento arqueolóxico, que foi o que, un pouco, que é o que decía Carlos, que se impulsou, que no ano 1998 naceu a Asociación Cultural, con apoio institucional, científico e académico, comezou a loitar por concienciar da importancia da conservación e restauración do Castelo da Rocha, e tamén un pouco polo Castriño de Conxo, non? Eran os dous elementos máis emblemáticos que tiñamos na zona e
empezábase un pouco a reivindicar que o estado de abandono e de desidia que había sobre estes elementos patrimoniais, pois empezouse a loitar. Entre o ano 2002 e 2006 sucederonse 5 campañas arqueolóxicas, foi todo o convenio realizado entre o Concello e a Universidade, coordinadas a primeira por Ermelindo Portela e as seguintes por Raquel Casal e Fernando Acuña. Bueno, temos un pouco as partes aquí eran co xente da Universidade, con pouco aporte económico, pero, bueno, polo menos iban descubrindo un pouco o tesouro que nós pensábamos que tiñamos ali e que cada vez que iba aparecendo, pois, nos chamábamos e nos víamos e decía, bueno, apareceu isto, apareceu outro, nos íbamos sentindo como un pouco e decía, bueno, se nos está empezando a escoitar. No ano 2009 realizouse unha nova actuación arqueolóxica executada pola empresa Terra Arqueros, SL, que foi encamiñada basicamente a consolidar as estruturas xa escavadas nas excavacións anteriores, nas 5 campañas anteriores. E aquí, pois, bueno, xa o castelo xa se vía que era un castelo. Era daquela que nós daquela chamábamos o castelo do Churruchao. Non era a Fortaleza da Rocha, era o castelo do Churruchao, cando xogábamos, e daquela xa se vía que volvía a ser, que volvía a parecer que aí había un castelo, non? E, para máis eso, nas épocas de choiva, ainda por riba tiñamos o foso con auga, que dicían, bueno, máis real imposible, non? Sí, e os veciños, para máis, iban, esta foto é unha foto que a mí me facía moita gracia, porque iban a pastar as ovellas, daquela, para máis, non había maleza, porque as ovellas pastaban por riba do castelo e facían esa laboura que agora hai que pagar a arqueólogos e a técnicos para que vayan a quitar. Daquelas arqueólogas que limpaban o castelo eran as ovellas ali do vecindario, non? Si, se fixo unha primeira labora de consolidación das estruturas, apareceron uns elementos que, bueno, que xa empezaba a ter unha pinta de un xatemento con unha valía, unha importancia. E, ao final, chegou, pois, eso, a gran intervención arqueolóxica, que foi no ano 2013, que foi dirixida, pois, por Mariajo, que foi, bueno, esa loita que fora, para máis, daquela, cando Olga, que loitara por esta tipo de... Olga, que era a concelleira do Bloque naquele momento, pois foi cando fixo, pois, un pouco impulsou toda esta excavación, tardou, porque en Madrid se perdeu nun caixón e tal, pero ao final chegou e se invertiu, pois, nesta intervención, pois, 1 millón de euros, que despois nos contará aquí Mariajo o que sufriu e o que disfrutou nesta excavación, non? Porque penso que foi moi... Tuvo problemas de tempo, tanto de tempo meteorolóxico como de tempo de execución, penso, porque foi moi tal. Pero, bueno, estamos moi satisfeitos, polo menos, do que como quedou e de como se interviu ali, do que decía Carlos, da páxina, que se fixo unha labor de investigación, que, cousas sabíamos, pero cando chas contan por distintos puntos e con xente que fai unha labor de investigación, pois, bueno, e contrastas, pois, dis, bueno, é un traballo, pois, que consideramos moi ben feito e que despois nos explicará Mariajo como o que pasou ali. Bueno, poño estas imaxes, despois supoño que ela xa nos contará máis detidamente o que se fixo. Descubriu, pois, aqueles buracos que nós de pequenos xogábamos e pasábamos por estes ventanucos e xogábamos ali, metíamonos dentro dun buraco e tiñamos que salir correndo cando pasaba o tren porque vibraba todo ali abaixo, pero, bueno, ao final descubríamos que eran, pois, estas entradas a estes alxibes, as entradas e as canles de agua, que por aquí, por estes buracos, é onde antes había que era un proyectil aí que cando baixabas, como era cilíndrico, movíase. Bueno, había uns máis valentes, outros máis cobardes, uns entraban máis abaixo, outros máis arriba, pero agora lembrámoslo, pois, bueno, como para decir. E xa para acabar co tema dese castelo, que despois nos contarán, pois, bueno, pois, despois desta intervención, pois, volveuse a convertir nunha fortaleza. Claro, unha fortaleza, pois, con eses muros, esas pechaduras, que claro, que volve a ser unha fortaleza inexpugnable, non? Salvo por alguén, polo que eu chamo o cabalo de ferro Irmandiño, que o cabalo de ferro Irmandiño é un cabalo que todos os días, a todas horas, invade a fortaleza outra vez e é o único que ten permiso libre de paso e de invadir a fortaleza
cando eles queren. Claro, entonces eu chamo o cabalo de ferro irmandiño que invade a fortaleza de vez en cando. Bueno, do castelo non digo máis, aunque o buque insignia que desde a Asociación Cultural pois se defende, leva o nome del, pero tamén desde a Asociación Cultural pois tamén se defenden moitos máis elementos patrimoniais que temos no entorno da Rocha. O que vos decía ao principio, un castelo e tamén hai un castro que está ali ao carón, bueno, carón está dentro do ámbito que vos vou explicar, que é o Castriño de Conxo, non? Que o Castriño de Conxo, non sei se ve ben, pero bueno, atópase nunha cume dun outeiro que ao longo do tempo tivo usos agrícolas, forestais e de canteiras, que ainda se poden apreciar na foto aquí de relieve os buracos que están aí das canteiras. Tamén houve desmontes na zona sur para facer un sanatorio e na banda leste para naves de uso comercial, onde era a fábrica de Carabel, de paraguas, non? E a corona do castro presenta unha forma ovoide definida por terrapléns que se poden observar. Claro, estes terrapléns, se vedes esta línea vermella que hai por aquí, este é un peche do que era o sanatorio, ora é un restaurante. O peche, pois, podedes ver que pasa por riba da coroa e parte das murallas defensivas pois están dentro dese peche, non? E aquí nesta esquiniña, non sei se vai apreciades aquí un puntiño aquí rosa, pois aquí é onde se atopa o petroglifo, o famoso petroglifo que xa vos falarei un pouco máis adiante, non? Pero, bueno, é o que está aquí neste outeiro, este ovalado que pasa por riba del, e desde, podese observar, bueno, esta é unha foto xa un pouco antigua, que aquí había uns eucaliptos que agora xa son un poquinho máis grandes do que hai aquí, non? Claro, este elemento patrimonial que eu considero, bueno, non sei se, bueno, aquí na presentación, nesta parte superior da coroa, ainda nas fotos de relieve, nesta aí non se nota moito, pero estudiando un pouco, analizando as fotos do relieve, ainda se poden observar, eu aquí fixe unha pequena montaxe, observar que debaixo desa zoa pois hai pois os restos de algunha edificación, non? Entón, pois tamén desde a asociación xa se falara cando o grupo de goberno que se iban a facer convenios ca universidade, que se iban a facer campamentos de brao para intentar facer pois unha pequena intervención aí para saber o que hai e unha pequena posta en valor deste elemento, non? Bueno, as estruturas defensivas máis complexas están pola parte sureste, que hoxe en día dentro da finca dese antigo sanatorio, que podedes ver este taluz co muro en riba del. Isto é a parte interior da propiedade privada. Tamén vedes ovalado na coroa. Este xacemento foi escasamente estudiado, aínda que nas prospeccións realizadas localizáronse muiños de man e anacos de cerámica castrexa. Na parte norte da coroa aínda é visible unha das murallas de 8 metros de longitude por 2 metros de altura. Esta que está aquí debaixo desta zona verde que aínda, bueno, pasando un pouco polas silvas e polos toxos, aínda se pode observar. E no outro extremo, no sureste da coroa, é onde se atopa este interesante petroglifo que o que poño é lamentablemente dividido por un cercado, non? Dividido e ademais dañado, porque se ve que a rocha está partida e rota. Bueno, pois, a importancia deste petroglifo, eu poño aquí esta imaxen que é a de Ramón Sobrino cando o descubriu no ano 1935, que foi descuberto. Hai unha nota que é de Antonio de la Pena Santos, que é unhas notas para a revisión dos gravados rupestres do Castriño de Conxo, donde describe que é un dos complexos de gravados rupestres máis interesantes do ámbito noroccidental da Península Ibérica. Sin lugar a dúbidas, é localizado no Castiño de Conxo junto a Santiago de Compostela. Los grabados de este conjunto han llamado poderosamente la atención de los investigadores desde su descubrimiento en el año 1935 y a ello contribuyó poderosamente su inclusión en el ámbito de estudio de Marguay en 1951 sobre as relacións atlánticas da península durante a Edad de Bronce. O sea, xa no ano 1935 e no ano 1951 xa falaban da importancia deste elemento patrimonial, non? Claro, cando lees isto e dis, que pasou daquela hasta agora? Pois non pasou nada. Non pasou nada. Entón,
Outra das descripcións que de Pena Santos en 1979 fala de que esta roca ofrece un repertorio de motivos centrado en las representaciones de armas, varias alabardas, algunas de ellas con placa de identificación y remaches, puñales, espadas cortas, figuras que se han interpretado como mascotas, como máscaras escutiformes, etc., confirmando una de las superficies más determinantes para la interpretación y la cronología del grupo galaico de arte rupestre. O sea, estamos falando que no 79 se volve a falar deste petrolífero. Bueno, esta é unha imaxe que é feita, unha imaxe noturna feita polo colectivo Arrula, bueno, que traballa bastante no estudio bueno, dos petrolíferos da comarca. Aquí fixeron, bueno, non sei se se percibe, pero bueno, según a hora que se vai, pois se temos o sol nunha posición, pois podemos velos millor ou peor, pero bueno, de noite con focos, pois se consigue poder sonsacar todos os gravaos e as gravuras que hai aí na zona, non? Eu tamén estuve colaborando sobre un estudio, un traballo con un escáner láser e traballos de fotogrametría sobre este petrolífero e, bueno, sacamos moitos dos gravados que hai aquí facendo unha montaxe sobre estas gravuras, pois se consigue, pois, bueno, este estado desta figura onde se poden observar pois 8 puñais, unha espada curta, 2 espadas longas. Estas espadas non aparecen aquí no gravado porque están nun pano vertical, pero que se redescubriron, porque xa estaban descubertas nos 70 e pico. Despois 4 figuras escutiformes e un brazal de arqueiro que tamén aparece aquí. O sea, é un mural, o sea, o Guernica que temos na rocha. Sobre isto, por exemplo, bueno, estamos ahora traballando, facendo un pouco un traballo sobre todos este tipo de representacións, só vos poño unha mostra sobre a espada curta, que é esta que aparece aquí, e sobre esta, pois, bueno, que é unha espada de fíos paralelos, de nervio central, con empuñadura con forma de lingüeta, con remaches redondeados, tipo Santiago. Bueno, estas son definicións que están que o que nos sirven un pouco é para identificar a súa cronoloxía, non? Que a dá, pois, no ano 1750 ao 1700 a.C. Con eso, e cos traballos de microtopografía, pois conseguimos sacar un plano de relevo a escala en milímetros e a partir de aí pois facer unha pequena representación e poder facer unha pequena montaxe de como podría ser este elemento, non? Estamos traballando tamén sobre outros elementos, pero, bueno, non é este o tema que nos leva, pero, bueno, quero decir que é unha fonte para os que somos un pouco frikis, pois é unha fonte de diversión, non? Cando nos vamos ali, pois, nos poñemos a xogar con estas cámaras de fotos e con estas novas tecnoloxías e botamos horas, pois, facendo cosas. Pasamos a outro elemento que tamén é de gran importancia, ademais dos que levo, é o camiño. É o camiño que nós, cando falábamos do camiño, nós, pois, bueno, sabíamos, os dali, que decíamos que era o camiño de Padrón, que era un dos camiños máis antigos para acceder a Compostela. Eu, nestes casos, hai un nome dun camiño que chaman o camiño primitivo. Eu teño unha teoría que digo que o primeiro peregrino que veu a Santiago veu por este camiño, polo camiño de Padrón, porque eu considero que o primeiro peregrino foi o que veu detrás do carro que traían os restos do apóstolo, entón o que viña detrás do carro, pois era o primeiro peregrino, non? O sea, o máis antigo camiño, antes de que existiran os outros, tivo que existir este. Se din que desde Iria, por onde viñeron os restos do apóstolo, pois por aí supoño que viría o primeiro e o segundo. Pero, bueno, son teorías moi particulares e moi persoais, sin ningún fundamento histórico. Esta é unha imaxe do camiño. Nos daquela, aínda non era unha zoa que estaba catalogada, nin protexida arqueolóxicamente, nin nada. Era un camiño que era un carreiro. Non puxen as imaxes, teño outra diapositiva. Non se daba pasado. Eu era por aí, iba a pasear os cans e íbamos por un carreiriño. Pero, bueno, descubrimos que unha parte había pois unhas rodeiras que se ven aquí, de roda de carro, e daquela foi cando nos puxemos un pouco a intentar
darlle unha pequena posta en valor deste elemento patrimonial, non? Porque eu mirábamos nos planeamentos municipais, nos pexóns, e descubríamos unha cousa moi rara, que o planeamento do Concello de Ames remataba o camiño portugués, onde chega agora, no polígono do Milladoiro, non? E mirabas o planeamento do Concello de Santiago, que ainda agora está colgado na páxina, e no Concello de Santiago o camiño comezaba na rotonda de onde estaba Muebles Compostela, o sea que de un concello ao outro había pois uns 800 metros de diferencia. Eu decía, bueno, pois se cadra este é o mellor sitio para ubicar aquel teleférico que se falaba para levar a Cidade de Cultura, e bueno, pois se cadra que chegan a Ames ao Alto do Milladoiro, poñemos o teleférico e baixamos a parte de abaixo, que continúa. E fora xa bromas. Daquela foi cando empezamos un pouco con Carlos e tal, dicimos, bueno, vamos a empezar a buscar un pouco, a reclamar que isto non é tal. Porque para máis os peregrinos non iban por aí, porque o que marca no Concello iba polo Nacional 525, é unha carretera de 5 carrís, por diante da gasolinera, en cambio os peregrinos iban por riba, polo monte, o sea, que ainda por riba había un terceiro camiño, non? Empezamos un pouco a reclamar e decir, oye, non é o lóxico que isto este así, empezamos a facer informes que fixemos o primeiro no ano 2009, un estudio histórico da documentación histórico-gráfica para a localización dos camiños portugués, a entrada da cidade de Compostela pola Rocha Caraconxo, e daquela fomos ao Museo de Pontevedra, investigamos un pouco no archivo da catedral, falamos con Hermelindo, bueno, fixemos os primeiros pinitos un pouco en buscar información, non? E que tamén a idea era un pouco recuperar ese camiño que vos dixen, o camiño medieval, para integración da ruta de peregrinación do camiño portugués, que tamén sería un pouco a dinamizar o novo eixe de cohesión entre os barrios de Conxo, Vidán e a Rocha, así como para poder recuperar e protexer o espacio verde de uso público de gran interese paisaxístico e cultural, non? Nesa zoa, preto do río Sar. Despois, no ano 2009, como xa se nos despertou ese interés, pois fixemos un pouco, no ano 2012, fixemos outro xa, daquela era xa para presentar na Xunta, a hora de poder demostrar xa con datos un pouco máis fehacientes que había documentación histórica que demostraba que o camiño medieval había documentación que demostraba que iba por ese treito. E unha delas foi pois o do Agro da Enfestela. O Agro da Enfestela é, bueno, un documento tamén do ano 1615, penso, lembro recordar, que falaba e facía descripcións de uns agros ali, xusto onde está a fábrica esta de paraguas, e que lindaba, en todo ese documento, cando se iba describindo, pois iba poñendo os nomes, o da Xesteira, o da Ribeiriño, tal, e iba describindos e lindaba con un camiño que eles denominaban o camiño francés que viene desde el Padrón. Claro, eu cando empecé a mirar, tal, decía, non, ten que ser isto. Claro, todo o mundo me decía, pero como vai a pasar por aí o camiño francés? Dicías, claro, non, pero se o sitio está aquí, comprobamos na documentación do catastro antigo e tal, e vías que coincidían os topónimos deses mesmos agros con denominacións de parcelas aínda ahora existentes, aínda agora no catastro actual aparecen as mesmas denominacións. E claro, nomeaban a Ponte Vella da Rocha, nomeaban o Ribeiriño, nomeaban, bueno, parcelas e agros que aínda se coñecen agora entre as escrituras antiguas con ese mesmo nome. Claro, eso nos dou pé, e foi un dos documentos que presentamos na Consellería, bueno, a máis de moitos outros que recopilamos, aquí poñen unhas imaxes así. E nos empezaron xa a facer un pouquiño de caso, claro, nos pedíamos que se investigara, nos non somos historiadores nin tal, pero, bueno, un pouco afortamos. Entón, unha das cousas que tivemos que facer foi poñernos mans á obra para recuperar o camiño e un lavadoiro que había ali, pero polo menos xa que reivindicábamos que ali había un camiño, pois dixemos, pois vamos a limpalo, non? E nos puxemos un grupo de veciños pois a limpalo, sacamos dali pois un tractor de todo, aínda hai algo que queda, pero bueno, maleza, limpámolo, nos divertíamos, para máis era unha forma de xuntarnos os sábados polas tardes e íbamos facendo o que podíamos. E ao final, pois, bueno, conseguimos que o camiño, pois, que tivera outra imaxe, unha imaxe, pois, máis apetecible para camiñar, non? E ainda quedan cousas que limpar, queda moito que facer. E a partir de aí, pois, bueno, empezou unha loita de flechas, apareceu alguén que marcaba por un lado, por outro, bueno, nos dábanos igual, nos o que queríamos era que o organismo que é responsable que
o analizara. Pero xa empezaron a vir os peregrinos, non? E para máis volvían a interactuar cos veciños, era algo que te sentías pois un pouco orgulloso de decir, bueno, pois mira, si en vez de que vayan pola carretera nacional, pois que veñan por aí. Entón, a raíz de todo eso, pois no ano 2013, sí que xa saleu publicado as novas trazas de delimitación do camiño portugués, as entradas do Concello de Santiago, pola Rocha cara a Conxos, saliu xa o plano, que se incorporou xa ese treito, e incorporouse xa o que decía Carlos, que polo Porto e pola Rocha, e se bifurca pois polas dúas ramais, pois por Santa Marta e por Conxo, non? Bueno, para ese documento se elaborou unha memoria onde sí que, bueno, aportaron parte da documentación que nos facilitamos, pero fixeron, e aquí, non sei, eu non pensaba dicilo, Carlos onte me dixo que o dixera, pero fixeron unha memoria que, claro, normalmente estas cousas eu, por de formación profesional, pois miroas e revísoas, fixeron unha documentación que deixa bastante que desexar, o sea, en plan toponimios, en plan de que hai que pisar as zoas. Para facer este tipo de traballos, nós consideramos que si se pagan e tal, pois ademais de que hai que exixir que se fagan ben, hai que exixir que se revisen e que non se acepten cousas como as que aparecen aquí, o sea, aparecen, pois, donde aparece o castelo, donde está o castelo da Rocha, o nome que aparece aquí abaixo, desde aí non o podedes ler, non podo facer zoom, pero pon Puente do Castillo de la Rocha. O sea, Puente del Castillo de la Rocha. Donde é Aldea do Rial, poñenlle Real. Eu, menos mal que non lle puxeron Real Madrid. Donde está a vía do tren, que pasa por riba do castelo, pois pon Ferrocarril Santiago Redondela. E non vos digo máis, pero podíamos decir, solamente nesta zona da Rocha, bueno, xa onde están o castelo, o muiño da Carmela, xa non é ali, é no outro lado, pero bueno, acertaron na zona, pero hai cousas destas nun documento que non sei o que se paga por isto, se o fan gratis, non sei, pero si se supón que son técnicos, son estos que vos decía, volvemos a tocar o técnico malo, non? Bueno, non sigo. Son os elementos, unha das cousas que despois que sí, que eu tamén considero que está bastante ben, que saliu no ano 2016, pois a nova lei de patrimonio cultural, onde xa se fala da naturaleza dos camiños de Santiago, que xa considera como elementos funcionais do camiño bueno, pois as pontes, pontellas, fontes, lavadoiros ou espacios similares, así como os destinados á súa conservación e servicios, e se necesarios para iso. Bueno, pois ademais do camiño que fai esta delimitación, pois marca unha franxa que esta que vedes así un pouco máis gris, que é unha franxa de protección, onde todos estes elementos xa teñen unha protección, que bueno, que é necesaria, pero bueno, que xa hai unha protección do camiño, unha protección superior. Eles aquí pois marcan 5, 6 elementos nesta zona de aquí. Me vou a centrar nesta nada máis, que é a da Rocha, non? Eu, dentro desa zona, desos 6, eu aquí, o que hai considero que se lle esqueceron moitos, eu aquí vou enumerar a 16 elementos patrimoniais. Xa enumerei o que era o castro, o castelo, pero hai 16 elementos patrimoniais de interese que hai aquí, e agora vou xa un poquinho máis rápido, que son estos. Non é un elemento patrimonial, pero primeiro quero xa falar que é un elemento vinculante de todos eles e que ten moita importancia neles, que é o río Sar. O río Sar foi coñecido na documentación medieval como o río da Rocha, o río de Arzobispo, que a veces tamén o chaman o Sarela, e que pon de manifesto a importancia deste tramo de río na Idade Media, en o que existían 3 pontes e numerosos muiños. Solamente nesa zoa que viste desde a Rocha hasta o Castiño de Conxo. Claro, a máis deso, tamén hai outra cousa que tamén quero subliñar aquí e destacar, que é o poema de... Vale, se me están dicindo que teño que abreviar e me queda moito. Que é un poemario de Rosalía Castro de Follas Novas, onde fala dese treito de camiño que é adiós montes, prados, igrexas, campanas, adiós ares, arela, cuberto de enramada, adiós vidán alegre, muiños hondonadas, Conxo do claustro triste e as cidades plácidas. Que se refire pois, a este tramo entre Conxo e Vidán, o sea, que é por aí o camiño que había, non? E sigue cuberto de enramada, non?
Bueno, despois xa vou ir un poquinho máis rápido. É unha das donde se vincula que na Ponte Vella da Rocha o camiño portugués mestúrase co río Sar. O sea, estes dous elementos, o camiño e o río, mestúranse nesta Ponte Vella da Rocha, donde xa vedes os peregrinos que pasan por ali, pois son eles os que se mesturan co Sar, porque os días de calor aproveitan para meterse no Sar e mesturarse o camiño co río, non? Bueno, pois os elementos patrimoniais que vou ir é a Ponte Vella da Rocha, que é este elemento que tivo unha intervención agora, que podedes ver que esta é a ponte, pero tamén hai un viaduto, é unha ponte que se vai a facer sei que unha intervención, pero que, bueno, xa estaba documentada no 1570 e xa se denominaba no 1570 como Puente Viejo de la Rocha, non? Este é un documento de arriendo dos muiños que están en frente da Carmela, e había outro que era Ponte Vella da Rocha tamén no 1574, non? Podemos ver que nesa Ponte Vella da Rocha, cando se empezaron unhas actuacións, atopouse e descubrirse un pavimento de enlousao pulido, onde ainda se podían ver as rodeiras dos carros, e que nós, cando vimos, pois, dixemos, anda, mira, unha calzada, non? Estábamos moi orgullosos, de decir, anda, pois mira, topamos outro elemento patrimonial. Esa foi un desengaño. Moitas vaguas que eran daquela, non? Porque no ano 2006, que ainda pasaban os peregrinos, pois sei que se veu a facer unha actuación ali para restauralo, pero o que fixeron foi eso. Pois volcaron ali uns cuantos metros cúbicos de formigón, arrincaron ese enlousao, non sei. E lle colocaron un adorno, un balaustre, que non ten nada que ver co original que apareceron restos del. Outro técnico. Ponte Vella de Vidán. A Ponte Vella de Vidán é a que está aguas abaixo, tamén é un elemento medieval. Nesta sí que xa foi unha actuación anterior, esta aparece documentada en varios documentos tamén medievais, pero nesta hai un documento de 1930 onde os veciños sí que se lle pedían que se lle botara formigón por riba, porque era unha ponte que nesta parte de aquí pois tiña vigas de madeira, e os veciños ofrecíanse, máis poñen aquí nese documento, que pedían que se arranxe, xa que se faga de cemento, e ofrecían a prestación de persoal para acarretar os materiais. Daquela era algo habitual, non? Pero, bueno, era nos anos 30. A outra que vos dixen era no ano 2012. Esa ponte tamén necesita unha actuación. Hai outra ponte que está desaparecida, que é a ponte máis preto do castelo, que é a ponte Ribeiriña, que eu, buscando en documentos, en planos ainda do Concello, na foto aérea do voo americano, tamén do ano 58, pois ainda aparece na foto do voo americano, ao lado do muiño da Escurridía, aquí vedes que aparece marcada ca flecha, aparece a foto da ponte, pero tamén nun plano do Concello de Santiago daquelas datas tamén aparecía situada a ponte, e a máis aparece marcados os camiños hacia a Poza Real e hacia a Rocha, non? Outro elemento ao lado desa pequena ponte desaparecida é o viaduto da Rocha, que non é histórico, pero, bueno, é un elemento paisaxístico, e xa que o temos ali, pois tamén é outro elemento paisaxístico. A Fonte dos Santos, que é a fonte que está ao lado da Ponte Vella de Vidán, que nesta tampouco hai moita documentación, pero, bueno, atopamos aí un compendio de albeitería editado en Madrid do 1729, onde decían que as aguas desta fonte pois son moi boas para a vista, para as nubes da vista, o sea, para as cataratas. É unha fonte con agua moi fresca que bota todo o ano, que é un elemento patrimonial, ten o lavadoiro ao lado, tamén está incluído desa zona de protección. Bueno, os muiños, pois son os muiños que foron recoñecidos, aparecen en documentación como os muiños do Arzobispo, todos teñen unhas marcas de cruz, os que manteñen os dinteis, pero xa aparece no catastro de Ensenada no 1573, fai referencia nesa zona que vos enseñei antes, de 4 muiños fariñeiros de pedra negreira, sitos na zona do río da Rocha, non? Vou pasar un pouco así rápido polos muiños. O primeiro, que sí que está catalogado, que é o muiño da Carmela, que é maquieiro, é un muiño de dous rodicios, de dúas pedras, é o único que ten a auga chega ao cubo, ainda siga a canle aberta e ainda circula de vez en cando agua por esa canle, é o único que funciona. A canle, non o muiño. Pero que, bueno, o interior, pois, estáse degradando, se cadra, pois, por outras razóns que non vamos a entrar, pero, bueno, ainda se conserva a estrutura un pouco dele, se conservan unha moa, conservase a cuberta, pero moi deteriorada. Hai o muiño do Castelo, que é un muiño non catalogado, que aquí é unha cousa que nos sorprende, o muiño do Castelo,
que sale a canle do muiño do castelo, o muiño está a 50 metros do castelo, e a canle sale a carón do castelo, na parte baixa, non? Este muiño fíxose, non estaba, ao non estar catalogado cando se fixeron as obras do colector, pois se as máquinas chegaron en riba del, parámolo a tempo, entón, ao final, unha actuación dos arqueólogos que levaban a obra do colector, pois, ao final de todo, fixeron unha limpeza e descubriron todas as murallas, apareceu o canle que baixaba ao inferno do muiño, apareceu un lousao, e quedou máis ou menos limpo, pero estas fotos son da semana pasada, pero xa volveu a querer un árbore en riba, xa volve a estar tirado, xa vedes como estaba, a entrada do inferno, pois xa está outra vez con un árbore en riba, está outra vez coberto de maleza, non? Nós considerábamos que, para máis sendo un muiño, pois que debera de estar incluído un pouco nun plan un pouco para protexelo. Hai outro muiño, o muiño do Foxo Carbón, que é un muiño pequeno, que moi pouca xente sabe onde está, é un muiño que se abastece directamente do río, está ali, pero é do río do Sarela, está o muiño metido casi na canle do muiño, non? O sea, aquí hai unha canle, había un muro e entraba directamente no muiño. É un muiño que xa non ten nin os dinteres da porta, pero, bueno, ainda se ve a estrutura. O muiño da Pontevella de Vidán, que sí, este está catalogado, aínda corre agua por baixo, pero podedes ver que no seu interior, pois, crece as árbores, xa non ten unha parede, nin cuberta, nin porta, non ten nada. O muiño da Escurridía, que é o muiño do Ribeiriño, este tamén é naquela campaña que fixemos unha limpeza ali aos veciños, que sabedes que quedou pois apetecible para velo. Este ten unha cousa a suliñar, que no seu inferno hai unha biqueira que é toda unha pedra de granito furada, que ten casi 3 metros de longo, o sea, que é un tubo de pedra de 3 metros que está ali abaixo, está aí soterrado. Pero, bueno, como podedes ver, esta foto tamén é da semana pasada, vedes como está. Isto como estaba fai uns anos, agora está outra vez cuberto, como decía Rosalía, no río, cuberto de enramada. Na rocha, pois, están dos elementos patrimoniais que sí que están catalogados neso, que é o Pazo de Riande, que, bueno, suliñar o tema do castelo e as inscripcións que hai baixo el. Aparecen almenas e un cruceiro na porta de entrada, almenas que podían ser xa do castelo. Hai o outro, que é o Centro Sociocultural, a Casa de Baltar, que tamén ten 2 escudos, un deles que pola heráldica pois sería de Castro e de Bermude, pero tamén pode ser de Bermude e de Castro directamente, ten outro escudo na outra parede. Os hórreos que están na plaza do Parladoiro, que son os hórreos de madeira, o nome da plaza é moi bonito, pero os hórreos están que se caen. E aquí, un pouco, é unha das loitas, ora que estamos aquí, que está o lavadoiro da plaza do Parladoiro. Este é o primeiro que atopan os peregrinos cando chegan á rocha. É o primeiro elemento que hai, claro. Hai auga, hai sombra, non chove, o sea, que podían utilizarse e refuxiarse ali. Pero é o primeiro símbolo de feísmo que atopan, non? O sea, que todas estas cousas que vos digo están caendo, pero isto non cae. Claro, nós aquí, Carlos está, non sei se tal, pero está intentando que aquí se faga pois unha intervención un pouco máis axeitada pois ao que é, non? Que se, non sei, bueno, que dá pena. Que dá pena. Bueno, pois, e hai outro elemento, xa me están dicindo que teño que rematar, eu se me deixan, sigo. A mámoa da pena atalaya. Este é un elemento que apareceu, eu non o coñecía, e apareceu nas prospeccións arqueolóxicas intensivas na Rocha, cando se fixo as excavacións do castelo, apareceron 2 mámoas nesta zona, non? Eu centro-me nesta porque está ali preto da Rocha, está nesa zona que vos dixen, non? Que está un pouco relacionada co calcolítico, cos elementos do Milladoiro, e que, sí, bueno, está ali. É outro elemento patrimonial que non está catalogado, e que é algo que tamén de interese de outra época, do calcolítico e tal, pero que está ali na Rocha, non? E despois entrei ao Parque Arqueolóxico, pero se xa me están dicindo que remate, pois xa non me meto. O problema é que a 8 fecha o Concello. Nada. O interesante é que teñamos un debate. Xa. Eu xa vos digo, simplemente vos vou a dar 2 destas. Bueno, 2, sin tal. Que era esta que, dentro de todos estes elementos que é o castro, o castelo e tal, pois isto que aparece aquí, esta franxa naranxa, é o que a zona do Parque Arqueolóxico, que é o que a zona de expropiación. Vedes que empeza aquí na Rocha, que é unha zona de aparcamento, e remata aquí no Camiño Portugués. Vedes que aquí está o castro,
non conseguimos que chegara hasta el, que se incluíra o castro, colle o castelo, colleu de sorte o muiño do castelo, pero non intencionadamente, senón que penso que foi desintencionadamente, porque se expropiou a leira, pero non o muiño. Queda fora o muiño da Escurridía, pero bueno, algo. O único que sí que me chamou a atención é que nesa valoración económica, que, bueno, que é provisional, é que o acondicionamento do aparcamento, do parque arqueolóxico, bueno, o proxecto do planeamento son estimativos, pero di que é 970.000 euros e 1 millón de euros. Para o aparcamento é a partida máis grande, que son 196.000 euros, pero para o acondicionamento do parque son 173.000. Eu a mí, cando me falan de 1 millón de euros, penso que se vai a facer moito, se pode facer moito, pero cando vexo isto, penso que isto habrá que estudialo, revisalo e se fará, porque supoño que a persoa que se encargue desto, pois habrá que detallalo, non? Pero para o acondicionamento do parque, o único que sigue suliñar é que hai 50.000, desos 173 que é para o acondicionamento do parque, hai 150.000 euros para acondicionamento do entorno, punto de observación elevado e paneles informativos e etcétera. E despois hai uns 60.000 euros para cierre contra a vía del tren e cierre del yacimento arqueológico. Eu espero que non fagan outro máis. Claro, o castelo tiña 2 murallas, espero que non nos fagan 2 peches. Se biches que sai un, espero que non nos fagan 2. Foron, desde a asociación, se fixeron 7 peticións. Están aquí as peticións que se fixeron, o do castelo, o do camiño, o de vinculalo con un túnel co castro, de facer outros accesos, pero xa remato esta é a última, que simplemente contarvos que a Asociación Cultural Rochaforte foi unha das precursoras da idea do Parque Arqueolóxico e dende o ano 2002 movendo a elaboración dun plan director que albergue todos os elementos de interese cultural e paisaxístico da zona. Así mesmo, demanda unha maior sensibilidade, empatía, colaboración cos veciños afectados pola creación do Parque Arqueolóxico, xa que estes deben de ser os principais beneficiarios, converténdose, para maior éxito do proxecto, en gardiáns, conservadores e divulgadores do potencial patrimonial e paisaxístico que alberga esta zona. Pois moitas gracias e sinto pasarme. Bueno. Bueno. Uy. A ver. Vale. Escoítaseme ben? Sí. Bueno, pois eu a ver se en 5 minutos son capaz de resumir isto despois de tal inxente información por parte dos meus compañeiros, pero realmente era bastante importante que eles expuxeran todos os datos que expuxeron, porque vedes así tamén todo o traballo que hai detrás, non, na asociación. Bueno, eu agradezo tamén a Carlos que insistira, e a Suso tamén, que insistiran para que eu participara nesta mesa, porque penso que é realmente importante, como vos digo, é o que eles dixeron. Tamén agradezo ao Consello da Cultura Galega e nomeadamente a Rebeca Blanco, coordinadora da sección, por organizala e ter en conta esa solicitude da asociación, non, en relación a este ben cultural que é moi importante. Tamén boto en falta a presenza de políticos que podan, de algún xeito, tamén dar esa visión aquí nesta xornada, que, como vedes, realmente precisaría máis tempo. Agradezo tamén a todos e a todas vos que estedes aquí por estar e polo interese, non? Bueno, o sentido que ten que eu este aquí realmente é intentar dar centrar o foco de atención en datos moitísimo máis livianos que teñan que ver co traballo que eu fixen en relación á Rocha encargado polo Concello de Santiago, non? Un pouco para completar o que les dixeron dunha forma macro e bueno, moitísimo, moi exhaustiva. Por que? Pois que porque continuando cos traballos de posta en valor da fortaleza da Rocha Forte que se desenvolveron promovidos polo Concello de Santiago,
como xa Carlos presentou, Suso tamén, con diferentes corporacións municipais, etc., pois, despois da gran intervención, como denominou Carlos Suso, no 2014, o Concello, bueno, tratou tamén de recuperar socialmente, entre aspas, eso de recuperalo socialmente, mostrando como un espazo aberto ao público para veciños e veciñas do Concello, da comarca e para o público en xeral a través dun programa de visitas, da posta en marcha dun programa de visitas e dun servicio de visitas guiadas, non? Que me encargou acometer a min no 2017 e que establecimos, no 2014, e que consistiu en establecer de algunha maneira tamén o deseño e as bases para a posta en marcha do servicio e para a continuidade hasta o de agora, que xa Lola comentará máis adiante, pero supoño que se desenvolverán este ano, non? E que pasaba naquel intre, no 2014? Pasaba naquel intre, non sei se o recordaredes, no folleto do encontro dice que é o Castelo da Rocha o presente e o futuro, non? Hasta o de agora, de algún xeito, tamén falamos do pasado, non sei se o 2014 é pasado recente ou é presente, bueno. Naquel intre, no 2014, cando isto se puxo en marcha, que era naquel momento tamén un pouco complicado polas situacións e o contexto sociopolítico no que nos atopábamos, posto que a corporación local naquel momento estaba en entredito por distintas investigacións e demais, co cual foi incluso un pouco máis difícil porque non tuvo moita publicidade. Moitos e moitas das que estades aquí recordades este cartel do programa de visitas guiadas, coñecédelo, e simplemente quería salientar eso porque, naquel momento os medios de comunicación social estaban máis centrados no Concello de Santiago en publicitar outras cousas que en promocionar o servicio de visitas. E isto ten que ver co que vos direi máis adiante, non? Vale. Había moitas cousas que facer, entre outras cousas, limpar o castelo para poñelo en marcha, pero claro, para iso tamén había que facer outras xestións e outras cousas que tamén dependían de responsables políticos, etc. Foi todo así un pouco, fixémolo, fomos capaces e hasta de agora. Tiña unha serie de obxectivos que de diverso tipo, formativos, sobre todo, eso, dar a coñecer os traballos feitos e despertar o interese, non? Houbo distintos destinatarios, vou pasar super rápido porque, como foi a planificación, a execución, como fixemos, creo que é bastante importante pararnos en con que, porque si, efectivamente, houbo recursos materiais, gratis non foi, non? Pero os recursos humanos foron bastante importantes, porque teño que decir aquí tamén que tuven a sorte e o luxo tamén de poder contar coa directora da Gran Intervención, aquí presente, María José Bóveda, como parte do equipo, tamén teño que decir de forma nomeada e sinalar a colaboración permanente da Asociación Cultural da Rocha Forte e a Asociación de Veciños de Serafín Zas para poñer en marcha o programa de visitas do Castelo e outros programas nos que eu desenvolvín tamén no Concello de Santiago xa con anterioridade. Polo tanto, tamén, de algún xeito, tamén estaba obligada a estar aquí, non? Para devolverlle un pouco todo o que a asociación nos deu. Nada, isto é un pouco a organización das visitas. Realmente, por que o mellor é interesante isto? Pois porque do programa de visitas recabamos un montón de datos, non? Supoño que parecidos ou así haberaos no ano seguinte que se fixeron as visitas se recabarán nos seguintes, pero sí, isto lle parecía importante tamén a eles resaltar que sí se cuantificaron un total de 1.332 persoas que pasaron nese contexto de pouca publicidade, digamos, sin ter moitos medios polo que a nivel técnico tamén e a nivel de xestión por ese contexto no que estábamos. E, aí tendes a porcentaxe de colectivos que participaron, un 34% de público, de asociacións e colectivos, o 17% de centros de ensino e un 49%, casi a metade, público en xeral. Vale?
Bueno, tamén cabe salientar neste caso que, aínda que ser a primeira vez e o primeiro ano que se fixo, fai 3 anos somente, houbo moitos grupos que participaron que formaron parte de que son grupos que forman parte, digamos, do que se pode denominar colectivos en risco de exclusión, non? Entón, bueno, cabe dicilo aquí tamén. Bueno, fixemos dentro da planificación e organización, fixose unha enquisa avaliativa que obviamente despois tamén vimos que era necesario modificala, que tiña 13 ítems, como vedes aí está, e aportounos información cuantitativa e cualitativa, vale? E desa sistematización desas enquisas, o importante, bueno, pois vou pasar todo isto porque xa é, bueno, tiñamos información de procedencia dos visitantes. Aquí paramos un pouco máis de como soubo das visitas, pois para falar de que o 33% das persoas que asistiron á visita souberon dela a través de comentarios e un 22%, estamos falando de 1.330 e tantas persoas, a través da prensa, internet ou da web do Castelo. Sí? Bueno, a distribución por xénero, idades, nivel académico dos participantes, cabe dicir tamén que aquí o 50% tiñan estudios superiores, isto é importante tamén para despois dar conta da valoración final que nos deron, e despois un 27% con estudios primarios, dos cales, bueno, ves incrementado ese porcentaxe porque moitos deles eran os visitantes da ensinanza, e un 13% con estudios medios. Do valoración das visitas, un 99% de todas dixéronnos que estábamos moi ben ou que a visita pareceranlles ben ou moi ben, non? Moi ben, un 76%. Bueno, nada, despois falouse en relación preguntóuselles en relación á didáctica o interese e os contidos aportados da visita, non me vou parar. A puntuación xeral da visita, como vedes aí, é moi positiva, tivemos unha nota media dun 9 sobre 10, ningunha valoración foi inferior a 5 persoas, a 5 puntos, eso 5 persoas valoran cun 5, vaya, tamén que casualidade, e a puntuación foi increcendo hasta 261 visitantes que es valoraron cun 10, aí tendes os gráficos, non? Bueno. A avaliación cualitativa, resumo tamén, moi interesante, moi positiva, a nivel de contidos, metodoloxías, satisfacción xeral, que fixemos unha actividade participativa moi recomendable, que é moi interesante como recurso educativo de primeira orden, desde os centros educativos e outros colectivos. Valoraron tamén que foran visitas gratuitas, con respecto ao calendario e programación que era adecuado para todos os centros de ensino colectivos público e o público en xeral, o que se había planificado, e en relación ás críticas e propostas de mellora, que isto, concreto no caso do servicio de visitas, pois que houve unha escasa publicidade en relación ao servicio, que a información nos xacementos sobre a visitas era escasa, que é necesario a limpeza permanente da vegetación do castelo e dos espacios colindantes, que é necesaria tamén a señalización do castelo nas estradas do camiño, que é necesario habilitar o camiño para acceso a pé desde fora, o camiño, para que foran máis, por exemplo, houve centros de ensinanza de infantil que non viñeron porque tiñan que camiñar moito tramo a través dunha estrada sin arcén nin aceras, non? Bueno, que é preciso un espacio resgardo para o sol, para a choiva e a descanso. Mariajo seguro que comenta o que tamén viviron ali eles traballando, outra realidade, por suposto, a necesidade de colocación de papeleras, adaptación para persoas con necesidades especiais reducidas, a necesidade de material didáctico complementario, mellora da zona de aparcamento, para turismos autobuses, unha zona interactiva do castelo na web, integrar as visitas na oferta turística e educativa da cidade. E que pasa co camiño? O castelo sitúase aproximadamente, como xa eles dixeron, a 200 metros do camiño portugués. Nos datos que temos da peregrinaxe de 2016 do ano pasado, foron 55.000 persoas a que pasaron
polo camiño portugués. No mes de marzo pasaron 1.413 persoas, na Semana Santa outras 1.400, as 3.000 aproximadas das que falaba Carlos, non? Estos son datos da Oficina do Peregrino. Non existe unha sinalización do castelo no camiño. Imaginadevos que eso, con que solo unha desas persoas pagara €1 por un folleto, ou por unha botella de auga, xa non digo outras cousas, non? Pero por un folleto ou por, bueno, outro tipo de cousas. Que preciso material divulgativo e turístico sobre o castelo e todos os elementos patrimoniais da Rocha e do Camiño. Bueno, xa vedes aí a necesidade de promoción ou facilitación de instalacións para parada e recreo de peregrinos e peregrinas na Rocha, que ten moito que ver co que falaban xa os meus compañeiros. E outras posibilidades, é dicir, o castelo é a Rocha, o castelo é o seu territorio, porque realmente, como xa comentaron Suso e Carlos, é un lugar de especial interese polo seu valor patrimonial, como recurso social para a cidade e para o concello, non? Pódense facer multitudes de actividades, pódense diseñar dramatizacións, concertos e actividades de arqueoloxía experimental. Aquí traigo vos un folleto que é do 2012 do Castelo de Guedelón, en Francia, que con actividades de arqueoloxía experimental e moitas outras, como vos podedes imaginar, pois están reconstruindo tamén un castelo, non? Tedes aí a página web, por se queredes consultar a información. Agora mesmo xa ten outra imaxe en ese castelo que están reconstruindo, obviamente. Isto é do 2012, estamos no 2017. E o castelo e o camiño teñen que ser promotores de actividades económicas diversas tamén, non? É necesario un plan director e unha estrategia que priorice as actuacións en función das necesidades para o desenvolvemento. Aí tendes unha foto dese grupo de La Rioja que comentaba Carlos, que foi o primeiro que participou no programa de servicio do Servicio de Visitas Guiadas á Rocha, promovido polo Concello, e que foi o primeiro e que foi tamén, digamos, un grupo que veu tamén da man da asociación, non? Aí tendes unha reconstrucción das catapultas, bueno, cousas que se poderían facer, non? E xa para rematar, eu quero facer fincapé e poñer, digamos, en valor, por si non deron sobrada conta as exposicións dos meus compañeiros, que a Asociación Cultural da Rochaforte é xa un montón de actividades e axente de intervención social. Levamos asistindo durante varios anos xa a sesións e xornadas de intervención ou desenvolvemento cultural onde se fala de participación cidadá, de participación social. A participación pode ser espontánea, pero normalmente esa participación social tense que facer de forma organizada. Aquí temos un exemplo, creo eu, desa organización durante varios anos xa, facendo de forma voluntaria, altruísta e moi xenerosa, moitísimas cousas, axudando a todos os técnicos especialistas que por ali vamos para poder levar a cabo algún traballo e como vichedes nas intervencións anteriores, eles mesmos eran os que son os que limpan os lavadoiros, os que limpian os camiños, os que fan os planos, os que fan as alegacións. Quero dicir que é un traballo que é, vamos, se non é profesional, non sei como chamalo. E se isto non é participación e organización da sociedade civil, non sei tampouco como se debe de chamar. Entón, isto é unha realidade xa na Rocha desde fai 17 anos. Baixo o paraugas da Asociación Cultural da Rochaforte, hai persoas asociadas, amigos e simpatizantes, non? Que vimos achegados e que temos diferentes ideoloxías, diferentes formas de ver o mundo. E, sin embargo, igualmente, tamén cremos que debemos esa reciprocidade ás actividades e cuestións que de forma razoable solicita tamén a asociación, posto que eu creo que é de xustiza tamén devolverllo. E
aquí tamén quero agradecer, ademais de a vosa paciencia, quero agradecer públicamente a Asociación Cultural, a Asociación de Veciños, nomeadamente a Carlos Delgado, a Suso Noia, a Manolo Moure, que non pode estar aquí, e a todas as súas familias e os amigos e achegados, é certo que tamén dese, entre comillas, sufren, pois, bueno, ese outro traballo de acción e intervención social que é necesaria. Entón, bueno, nada máis, moitas gracias a eles por esa generosa actuación en beneficio do barrio da Rocha, por suposto, pero de toda a cidade e todo o Concello de Compostela. Moitas gracias.